O vindeiro mes de novembro cumpriránse 2 anos dende que o Polo de Emprendemento de Vilanova abriu as súas portas, un tempo no que se ten confirmado como un servizo de éxito. Traballar para levar preto da xente, preto do rural e preto de onde está o emprendemento que non ten servicio ou soporte na súa cercanía, como pode ser nas cidades, ese apoio que precisa calquera que este a emprender. Polas instalacións no Pazo de Vistarreal pasaron xa 401 proxectos, todos contan co acompañamento personalizado dos profesionais do polo. Na actualidade, 364 seguen activos e tan só 5 foron abandonados. O que fixamos co beneficiario é un pautado de entrevistas ou sesións, chamámoslle titorías, onde vemos cal pode ser a análise previa do contexto e despois o camiño para chegar ao obxectivo. Tamén son variadas as ideas. Por sectores predominan as actividades administrativas e servizos auxiliares. Séguenlle os servizos e as actividades artísticas, recreativas e de entretemento. Na maior parte dos casos, estes proxectos teñen detrás a emprendedores de entre 35 e 50 anos. Moitas veces incertidume que a persoa emprendedora ten a causa de non saber os pasos que ten que dar. Poden ser pasos administrativos, de fórmulas xurídicas, de ver se pode obter algunha axuda e subvención para o seu proxecto, ou poden ser dúbidas dende o punto de vista de modelo de negocio. Rocío é unha destas emprendedoras, é de Santo André de Xeve, en Pontevedra, e hai poucos meses que chegou ao Polo de Emprendemento de Vilanova co seu proxecto baixo o brazo, Xiro Tradicional. O que quería tamén era traer un pouco da nosa tradición á actualidade. Comeza pola miña avoa argentina. Transmitiume ese orgullo e ese amor por a tradición e a cultura galega. Quixen traer á zona de Pontevedra pois complementos ou cousas que non son de utilidade á xente que estamos no mundo tradicional. A información que lle ofreceron e, sobre todo, o acompañamento para desenvolver o seu proxecto foron fundamentais para que Xiro Tradicional collera forma. Deronme esa información e esas pautas a seguir e agora sigo validando esa idea en feiras ou coa xente máis achegada. Tamén é unha realidade Saraiva, o primeiro aceite de oliva virxe da comarca do Salnés. É froito dun proxecto de Victoria de Dena no concello de Meaño. Nace fai uns anos cando herdou o meu home unhas fincas e pensando que tendo outros traballos, pois buscas un produto que non che ocupe tanto tempo e que ao mesmo tempo teña como raíz. No seu caso, chegou ao Polo de Emprendemento de Vilanova con outra idea na cabeza, pero o nacemento de Saraiva levouna a concentrar neste proxecto todas as súas forzas. Eu non coñecía os polos de emprendemento porque faloche que eu xa fai un ano e pico que estou con Arancha. Viron que o meu proxecto era viable e moi bonito, que de feito é, e por iso cheguei ata o polo. Xiro Tradicional e Saraiva son só 2 exemplos. Nestes 2 anos de vida, o Polo Vilanovés realizou máis de 1.100 titorías, 83 reunións con entidades do territorio ou 27 eventos. Cifras que deixan claro o dinamismo desta oficina, unha das 15 que forman a rede de polos despregada en todo o territorio galego. Que o emprendemento é un camiño nesta sociedade bastante solitario, onde falta con quen transmitir as preocupacións, as dúbidas, onde obter un apoio, ese o pilar fundamental de funcionamento do polo. E non só repetiría, senón que aconsello a xente que pase polo Polo de Emprendemento de Vilanova. Se ten un proxecto, unha idea, que se pase, porque se é viable, vai sair adiante en nada.